Un dos produtos máis importantes que conseguimos aquí no Aserradeiro foi orientarnos a segunda transformación en revestimientos para exterior, para casas, pasarelas. Entón, fai uns 15 anos introducimos o primeiro foco que foi o autoclave, que é un tratamento para exterior con sales de cobre e conseguimos unha durabilidade exterior en contacto con terra. E utilizase moitísimo con ese color verdoso. Fai 3 aniños empezamos con outra idea, con outra inversión en tecnoloxía, a madeira termotratada, que basicamente meter nun forno, elevar a temperatura do secadeiro hasta chegar a casi a combustión da madeira, moi controlada, sin que se nos queime, e entón o que conseguimos é a durabilidade e estabilidade da madeira. Sorprendentemente, non sabíamos que nos iba a salir tan ben, pero conseguimos que o pino gallego, o pino pinaster, pois foi o que mellor comportamento atopamos. Probamos con outras especies nórdicas, en abeto ou pino roxo, e a verdad que o pino noso é o que mellor se comporta.